Imos coa información deportiva. O Boiro arrancará a campaña o 6 de setembro en Barraña. Os boirenses estraránse na terceira federación ante o Atlético Coruña Montañeros e o seu último partido será o 9 de maio tamén na casa. O sorteo do calendario do Grupo 1 da terceira federación realizouse na Praia do Faro, na illa de Arousa, coa presenza do presidente da Real Federación Galega de Fútbol, Pablo Prieto, e representantes dos clubs que competirán na categoría, entre eles o presidente do Boiro, Marcos Martínez. A competición arrancará o 6 de setembro e os boirenses contarán coa roupa da súa afección na súa estrea. Barraña acollerá o primeiro duelo da temporada na que os do Barbanza se medirán ao Atlético Coruña Montañeros, un dos favoritos a estar na parte alta da táboa. A segunda xornada desenvolverase o 13 de setembro e será na que o conxunto adestrado por José Tizón faga o seu debut lonxe da casa. O Boiro desplazarase á Illa de Arousa para medirse ao Céltiga no Salvador Otero. Encadará 2 xornadas xogando como visitante, xa que o terceiro partido disputarase na Coruña, concretamente no Grela 1 para medirse ao Silva. O inicio da Liga será duro para os boirenses, que na cuarta xornada xogarán ante o Racing Vilalbés en Barraña e na quinta viaxarán ao novo Municipal para enfrontarse ao Estradense. Viveiro, Alondras, Gran Peña, Somozas e Arenteiro serán os seus seguintes rivais e na xornada 17 pecharán a primeira volta visitando Arteixo. Contra eles pecharán tamén a campaña o 9 de maio, partido que se disputará en Barraña. O Boiro é o único representante da comarca na categoría logo do descenso do Noia na anterior temporada. O seu principal obxectivo é conseguir a permanencia e unha vez lograda aspirar ao máximo.